Estas dúas carpinterías dedicáronse á construción de embarcacións de madeira para a pesca da sardiña. Non debemos esquecer que aquí en Moaña, alá polos anos 40, 50 e incluso ata os 60, houve unha frota pesqueira importantísima de algo máis de 100 barcos. Barcos que algúns deles se construíron aquí. Aquí temos precisamente, nesa fotografía, temos un dos barcos deslizándose precisamente pola anguía para dar ao mar. Construíuse algún barco que posteriormente serviu para o transporte de pasaxe na ría e logo, cando xa houve das bateas, construíronse bateas das que eran non as primeiras, o segundo tipo de bateas que eran as bateas de caixón. Aquí construíronse varias destas bateas. Na carpintería de Ribeira de Riobó, de Casqueiro, agora mesmo está ocupada por unha serie de pezas dunha asociación tamén non só de Moaña, sino de Moaña, asociados tamén de Cangas, que foron mariñeiros, foron profesionais do mar, que están na procura de conseguir un museo do mar para Moaña. Este é un local para uso múltiple, conferencias, algún concerto, exposicións, pode servir de aula. Este é o uso que se lle dá a este estaleiro, mentres que o estaleiro de Carlajo que está, digamos, como museo vivo. É dicir, ali hai unha serie de embarcacións, todavía en período algunha de rehabilitación, unhas gardadas e outras en proceso de rehabilitación. Temos agora mesmo nosotros, creo que catalogadas como 22 carpinterías de Ribeira que houve aquí no Concello de Moaña, pero en activo realmente non queda ningunha, salvo para algún traballo de rehabilitación ou reconstrucción de bateas de madeira, como é ali en Domallo ou aquí en Meira. Salvo eso, prácticamente non queda ningunha. Hoxe en día, repáranse embarcacións construídas, lógicamente, anteriormente, incluso algunha nova tamén se pode construir, pero son sobre todo reparacións das embarcacións de madeira, digamos, anteriores. O que se construí sobre todo é poliéster ou ferro. Entonces, as carpinterías de Ribeira, este tipo de carpinterías de Ribeira, tenden a súa desaparición. Os barcos de madeira realmente máis mariñeiro que outro barco de poliéster, etc. A cuestión é unha cuestión puramente económica. É dicir, un barco de madeira, o seu mantemento é costoso. Os barcos que eran de madeira normalmente estaban construídos en carballo para certas partes do barco, carballo, incluso tamén eucalipto, pero sobre todo para o forro e para outras moitas cousas o piñeiro de país ou outros tipos de piñeiros para a gran parte da construción do barco. É difícil que estes oficios pervivan no tempo, tenden a desaparecer. Daí que a Asociación Sueste, con outras asociacións que estamos en Culturmal, estamos nese empeño de manter viva esa profesión como a profesión das embarcacións de madeira tradicionais.